As flores volven á praza de Feciñáns para honrar os nosos defuntos. Cambados volve a organizar o seu mercado das flores, unha cita xa imprescindible no municipio. Antiguamente, pois, este mercado facíase pois a intemperie e tendo en conta o clima que soa haber nestas datas, pois precisaban doutro tipo de espacios e xa fomos mudando ata que, bueno, no ano pasado xa tivemos unha carpa aberta na Praza de Feciñáns e tamén no ano anterior. Este ano tamén se vai instalar ali unha carpa, baixo ela máis dunha vintena de vendedoras co mellor produto entre os días 29 e 31 deste mes. Vai haber 21 postos en total, nun horario dende as 9 da mañá ata as 9 da noite, e, bueno, e ali, pois, esperamos que tamén cunha decoración ad hoc, unha decoración, pois, propia, pois moi similar á do ano pasado, e esperamos que teña o mesmo éxito e a mesma afluencia de público, non? O mercado foi gañando peso nos últimos anos, converténdose nunha das principais referencias no Salnés. Creo que o mercado xa se convirtiu nun referente a nivel comarcal. Trátase de incentivar este mercado, non, de flores a nivel local, pero eu creo que tamén a nivel comarcal que é un referente, non? Por certo, logo do Mercado das Flores, a carpa instalada en Feciñáns será reaproveitada para a celebración dun magosto popular o día 1 de novembro.